Vamos entón coas xornadas, logo de que Aurora nos nomeara as innominadas, pasamos agora a iluminar un pouco esa fase da nosa historia máis negada, como dicíamos ao principio, máis descoñecida, que a medieval, non? Para iso contamos coa presenza de Anselmo López Carreira. Anselmo é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, e doutor tamén na mesma desde o ano 94. Foi catedrático de secundaria e profesor titor da UNED agora mesmo e doutor vinculado ao Instituto de Estudos Padre Sarmiento. Os seus campos de investigación esténdense á historia da sociedade urbana baixo medieval, como por exemplo a cidade de Ourense no século XV. É coñecido como grande especialista nos irmandiños e sobre todo no reino medieval de Galicia. De feito, todo un referente nesta temática o seu libro O Reino Medieval de Galicia, da Galicia da nosa terra, do ano 2005. A este respecto hai que decir que aínda hoxe a historiografía actual segue descoñecendo e ocultando a existencia dun reino galego anterior a Don García. Participou en numerosas obras colectivas de historia de Galicia, como a Historia Xeral de Galicia do ano 97 ou o Percorrido Histórico sobre o Río Miño. Recentemente, xunto con Manuel Cernadas, publicou O Reino Medieval de Galicia, Crónica dunha desmemoria, que obtivo o premio Losada Diéguez. Ademais de numerosos artigos en revistas e prensa, tamén colaborou en diversos programas divulgativos de radio e televisión e participou en múltiples congresos e cursos universitarios da UNED. Hoxe, a conferencia que vai pronunciar leva por título Propostas sobre contidos da historia medieval de Galiza. Damos as grazas a Anselmo pola súa colaboración con nós. Sen máis, xa lle paso a palabra. Hola, bons días. Moitas gracias á organización por contar comigo. Ben. E espero que a miña asistencia a este foro bote luz sobre algunha cuestión que, tal como presento no título, xa se pode ver que é excesivamente xenérica, ampla, aínda que centro a exposición en algúns dos aspectos da historia medieval que a min me foron parecendo máis interesantes, supoño que está na mente de todos que en realidade nun programa de historia medieval, pois non hai períodos seguramente máis ou menos importantes, ou polo menos non teñen por que ser máis importantes os que escollín eu. Entón, isto deberase proxectar cada un no seu labor docente, deberá proxectalo a maneira, por suposto, nin que decirlo ten, que mellor lle pareza. É posible que algún dos comentarios que eu faga parece intrascendente e que, en cambio, haxa outros que non podo facer, que vou pasar por alto necesariamente, porque está visto que, claro, se pretendo falar de historia medieval de Galicia son 1000 anos que non, o tempo non daría para nada. E, por outra parte, os programas de historia en secundaria non son de historia medieval de Galicia, son de historia de Galicia en todo caso, ou un percorrido por toda a cultura galega, e entón a parte medieval ocupa un espazo proporcionalmente xusto, ten que ser pequeno nese programa. Entón, isto sirva a modo de guía e despois no coloquio, no que espero que dé tempo para coloquiar algo, pois podemos sacar algún tema a colación que pode ser calquera outro da historia medieval ou inclusive calquera outro do programa de historia, porque naturalmente, cando traballo en secundaria, en bacharelato, pois o programa que din foi de historia de Galicia en xeral. Vai ser, por tanto, tal vez un pouco anárquica a miña exposición, e tamén sobre a marcha irei improvisando algunha cousa. Ben, empezo como a modo de introdución, que nunca está de máis, probablemente pois isto sexa dabondo coñecido, o que aquí se reflicte, pero non está de máis porque, sobre todo nestes tempos que corren, todo aquilo que se relacione coas chamadas ciencias humanas ou coas humanidades está moi cuestionado, e a pregunta sempre é, isto para que sirve? Bueno, tamén se pregunta, para que sirven as matemáticas, non? Esa pregunta tamén a que non lle gusten, sobre todo os alumnos máis ou menos medianos, pois preguntan moitas veces para que sirven as matemáticas, ou para que sirve a física, ou para que sirve a historia. Ao mesmo tempo, escollín tres frases ou tres textos de tres historiadores, dous gregos e un romano, nos que van dúas cuestións implícitas. Por unha parte, efectivamente, a aplicación que se pensa que pode ter a historia. E, por outra parte, tamén se intenta desmitificar a idea de que a ciencia histórica rigurosa é algo que só existe desde hai moi pouco tempo. Antes pois a xente non se preocupaba, era máis ben estaban, parece que, inmersos no mundo mítico, pero o mundo mítico na época de Grecia vai desaparecendo, queda o mito, pero o mito queda ata hoxe, por suposto, e está ben que haxa mito tamén. Se nos fixamos en Tucídides, no século V antes de Cristo, pois di que el todo o que expón a súa narración baséase no que el presenciou ou en declaracións de terceros minuciosamente contrastadas por unha rigurosa crítica. Bueno, isto parece historia contemporánea, parece que oímos a un historiador desta época e, claro, é a traducción tamén, non? Pero a traducción, os conceptos son eses que utilizan. O sea, que efectivamente, en gran medida, os vellos historiadores, os clásicos, tamén son fiables. Detívenme aquí, porque se continuamos avanzando pola historiografía medieval, por exemplo, por Ibn Khaldún no século XIV, pois tamén levaríamos unhas interesantes sorpresas. Non sempre se intenta únicamente glorificar o pasado, senón tamén os historiadores así máis serios o que intentan é mostrar o pasado tal como eles poden demostrar que foi. A historia está suxeita a erro. Outro día lía un artigo moi interesante dun amigo, creo, non sei se se publicou en Nós Diario, precisamente, non sei seguro se foi en Nós Diario, aparece, ou en Terratempo, en que dedica hai unha crítica sobre as humanidades no sentido de que non son rigurosas, de que non son científicas. Efectivamente, non son científicas no sentido de que non son trasladables ao futuro. A historia nunca nos vai decir como vai ser o futuro, aínda que fagamos unha gráfica da evolución dos prezos ao longo de tal período, eso non quere decir que cando os prezos vayan moi altos e tal e cual se vaya a desatar unha revolución. O futuro é sempre impredecible porque a cantidad de variables é infinita. É infinita porque estamos falando de persoas, de seres humanos. As variables son infinitas. Pero, como decía este amigo, este colega, tampouco a física é tan exacta máis que no laboratorio, non? É dicir, logo cando se quere presentar na realidade vemos que moitas veces fallan. Non, a realidade é moi ampla, moi variada e imposible. Pero dentro do que cabe, dentro do que nos... A función da historia non é predecir o futuro, sino tratar de explicar como foi o pasado. Que xa bastante... E aí é onde hai que aplicar os métodos rigurosos. Polibio nos fala da utilidade que ten a historia. Ningunha educación é máis apta para o coñecemento dos feitos pasados. Nos di, separada da verdade, a historia vólvese unha narración infrutuosa. De novo vemos ese afán por tratar de ser rigurosos cos feitos que se narran. E Cicerón nos di que a historia é a antorcha da verdade, que a escola tamén se traduce como mestra da vida. Bueno, isto xa é máis dubidoso, non? Isto xa é máis dubidoso. Esa famosa frase de que non coñece o pobo que non coñece a súa historia está condenado a repetila, pois non é verdade, repetiránse cosas parecidas, pero a historia non se pode repetir nunca, porque ten dúas coordenadas, unha é o espazo e outra é o tempo só corre para diante. Entón, pode ser parecida, pero nunca vai ser igual. Se a historia nos vai a guiar no futuro, eu a estas alturas vexo que non. Non? Nos pode explicar a sociedade actual, nos pode dar unhas liñas para ver por onde deberían ir as cousas ou de aquilo que non se podería repetir, pero non aprendemos moito da historia. Entón di Cicerón que quen descoñece a historia toda a vida será un neno. Por que? Pois porque o neno vive no presente, non ten pasado. E entón tanto o presente como o futuro hai no que ir construindo. Entón eso sí que é unha gran utilidade da historia. A sociedade na que vivimos hoxe é fruto dunha evolución ao longo do tempo. Canto para atrás podemos ir? Pois tanto máis para atrás canto sexamos capaces, porque o pasado sempre está pesando no presente. Feita esta digresión, agora pregúntome eu, e no caso de Galicia, a historia que utilidade ten? A min ocurríronse estas tres mentras preparaba a diapositiva, pero aos presentes e aos ausentes se lle poden ocurrir moitísimas máis, non? Reforzo da identidade colectiva, non hai dúbida ningunha, e por eso a historia non se acaba de acomodar nos programas escolares. Por que hai tanta resistencia a que a historia teña un currículum Pois a historia de Galicia, que teña un currículum semellante ao que pode ter calquera outra historia, a historia de España, por exemplo. Por qué? Por que tanto fincapé? Bueno, porque xa sabemos que a historia, por moi rigurosa que sexa, ou que deba ser, sempre é utilizada cunha enorme carga ideolóxica e política. Pero eso non é a historia en sí mesma, é a utilización da historia, que son dos momentos que non se deben confundir. Como unha cousa é a física nuclear e outra cosa é tirar unha bomba atómica. De acordo? A historia ten que ser rigurosa. A aplicación, indubidablemente. E a historia de España aplícase cun criterio desde que se construen os programas académicos que nos coñecemos actualmente, que se fan ao longo da construción do propio Estado liberal, desde o século XIX, a historia utilízase como un elemento, non xa un elemento complementario da construción do Estado liberal español, ou francés, ou alemán, ou o que sexa, non como un elemento complementario, sino como un elemento que forma parte da mesma construción do Estado. O Estado español e os demais constrúense cunha enorme carga historiográfica, pero unha historiografía utilizada ideolóxicamente. E entón, lóxicamente, unha vez que se establece ese programa, un programa de historia de Galicia supón unha visión alternativa moi difícil de encadrar no proxecto político que ten actualmente o Estado, digamos, o Estado de matriz francesa, xacobina, porque hai outros modelos, teño visto, como é o modelo británico, por exemplo. Eh? Pois, no Reino Unido non chama atención dicir que Escocia é unha nación. A ninguén lle preocupa. Ata lle gusta. E os ingleses que van de turismo a Escocia lles gusta pensar que en certa medida están no estranxeiro. E se van a Gales, igual. E eu teño visto monumentos en Gales, todo un repertorio e un percorrido polos mosteiros galeses. Digo, bueno, isto comparado co que temos en Galicia é unha ruína. Pero en isto está posto en gran valor. E atópaste nas placas que ilustran sobre ese mosteiro cousas como "e cando os ingleses nos invaden" e tal e que cual. E, bueno, isto é inconcebible, por exemplo, que puséramos nós aquí en Galicia algo semellante, ou que fixeran mesmo en Cataluña, e cando se produce a invasión española e tal igual. É outro modelo de construción, pero o que seguimos nós non admite no programa até este momento un currículum, un programa específico de historia de Galicia nas mesmas condicións que pode ter calquer outro programa de historia nacional. E eu creo que a identidade colectiva, a min que me fale de identidades e de tal e cual, sí, identidades. As persoas temos identidade e os grupos de persoas que formamos sociedades temos tamén identidades. E recoñecer a nosa identidade é o primeiro paso en calquera camiño de liberación, tanto a nivel persoal como a nivel colectivo. Por tanto, eu non teño ningún problema en dicir que efectivamente a historia é identitaria. Fomentadora de sociabilidade, porque para min está claro que aquel país que fomenta e que coñece a súa propia identidade está realmente tamén traballando a prol da súa propia sociabilidade. E a nós non nos sobran, non nos faltan, perdón, exemplos. E eu poño, pois, na outra cara da moeda, nunha cara teño que poñer a, no, a miña realidade nacional e noutra poño, pois, unha que me gustaría, por exemplo, a catalana, e como ese sentimento identitario que teñen redunda, pois, en múltiples valores de sociabilidade. É unha sociedade integrada, porque se coñece a sí mesma. Efectivamente, poñei, non se valora aquelo que non se coñece. Entón eu propoño, saíume esta frase, por similitude creo que hoxe moi apropiada, que nós temos que intentar e que intentar sempre, aquí e en todos os casos, levar adiante eso que se me ocurriu chamarlle unha historia de proximidade. Eh? E tamén está dito, non sei a frase exacta, pero é pensar o universal traballando no particular e non ao revés. Nós temos que traballar na nosa historia, no coñecimento da nosa sociedade, e esa é a nosa contribución a todo o que poda haber de universal e de globalizador. Non? É moi fácil defender as selvas do Amazonas, non costa nada e é moi bonito, pero logo esa xente non está, por exemplo, nas movilizacións contra os eucaliptos ou contra a celulosa de Pontevedra. Entón, traballemos ecolóxicamente no noso, traballemos no fomento da sociabilidade desde o noso, que ten que ser a nosa contribución. E tamén poño en terceiro lugar algo que dixo noutro contexto, é o contexto da grandeur francesa, un historiador francés, Alain Guerrot, que di que en realidade. o que quere facer a historia por un camiño ou por outro e sin faltar a realidade é sempre ofrecer a mellor imaxe de nós mesmos. É o que se pretende. Por moi riguroso que sexas e aínda que collas e tes que coller todos aqueles momentos históricos que significan fracasos, non obstante, no momento que ti estás recuperando a imaxe do teu pasado, estás ofrecendo unha imaxe de ti mesma, de ti mesmo e polo menos sempre como protagonista da túa propia historia, o cual é a mellor imaxe que ti podes ofrecer. Sobra con eso. Non hai por que embelecelo, nin por que decir si aquel personaxe foi un heroe e se aquel foi tal ou cual. Non, basta con poñer a historia núa tal como é. O que se trata en última instancia, e que a nós nos fai tanta falta, é de traballar en favor da nosa propia autoestima. Eu o teño comprobado no meu labor docente en secundaria, o teño comprobado. Si, por exemplo, se lle mostra ao alumnado a propia historia local, non digo que o programa de historia teña que ser historia local, pero si nalgúnha ocasión llo mostras e fas un percorrido pola vila e lle mostras pois que o casco vello da túa poboación pásalle como as pirámides de Egipto que decía Napoleón, desde estas pirámides, non sei cantos decía, 3000 anos nos contemplan. E eu teño dito aos alumnos: "Mira, por esta rúa que estás pisando contémplante 1000 anos tranquilamente. Este edificio que estás vendo aquí leva aquí 500 anos". E a partir de aí valórase e se ve como a historia cobra en realidade o seu valor e cumple o seu cometido. Vai haber unha ponencia, unha charla que vai falar dos currículos e entón isto aforra moitísimo traballo, moitísimo comentario. Eu o que teño que decir pola miña experiencia, a verdade, na presentación que se fixo de min hai algo incorrecto, se di que en ensino secundaria estou, se di que ahora estou na UNED, tamén estou retirado na UNED e tampouco estou xa no, ahora estou retirado en todo. Entón, menos nestas cousas que non paro, eh? Hoxe unha, onte outra e pasado mañá outra, afortunadamente. Ben, o que teño visto nesa experiencia de máis de 40 anos en secundaria, máis de 40 anos, é que a historia ou ben foi tratada como apartados complementarios nos programas de historia de España, entón, prehistoria de España, o neolítico, e ao final o neolítico en Galicia. É dicir, isto xa é un defecto tremendo, porque se están aplicando periodificacións que non se corresponden exactamente. Non é a nosa historia, e a nosa historia non é complementaria de nada. Durante moito tempo foi tratada así. Finalmente, organizouse, abriuse unha asignatura específica que é a Historia de Galicia, pero que pasaba con a Historia de Galicia? Bueno, dábase no derradeiro curso, xa en forma terminal, era opcional, e por suposto non se valoraba, era como a religión, non se valoraba nas probas de selectividade. Para colmo, para ben ou para mal, a mí o principio pareceume para ben, pero porque non me din conta inxenuamente, desde hai uns anos hai outra asignatura que é de Cultura de Galicia, non? Algo así, Cultura de Galicia. E alguén me chamou a atención, a un profesor de historia chamou a atención: o que ocorre agora é que hai dúas asignaturas prácticamente con currículos semellantes, pero en competencia, co cual disgréganse os grupos e ao final non se pode formar grupo, porque non hai alumnos suficientes para unha e para outra. Eh? Ben, eu non sei se os legisladores nesta materia o fixeron a propósito, eu penso que non, seguro, vamos a pensar que non. Eh? Pero a realidade é que o que se di en plano de igualdade, pero sempre hai uns máis iguais que outros, e nós non somos iguais como son outros. É dicir, a asignatura de Historia de Galicia é unha asignatura absolutamente secundarizada. Eh? Ten un valor de curiosidade e sirve para ter cultura, nada máis. Eh? Pero desto xa falarán moito máis. Que contidos creo eu que se deben escoller nunha materia deste tipo? Pois poño aquí, sin dúbida, para min, nestos xa sei que os criterios, eu en materia, digamos, metodolóxica ou pedagóxica, teño que decir que son, vamos a utilizar unha palabra que me afea aínda máis, pero que son bastante conservador, bastante conservador. Eh? Eu creo firmemente. Que esa separación entre tres niveis de primaria, secundaria e universitaria, que responde, pois, a capacidades moi diferentes do alumnado e, polo tanto, tamén a metas moi distintas que hai que conseguir en cada unha das etapas. Cando eu empecé a traballar, no final dos anos 70, pois entón, casi recén saídos da universidade, dábase moito, además foi unha época en que entramos moitísimos novos profesores, todos casi recén saídos da fábrica, e entón, digamos, todos cunha mentalidade científica universitaria, e entón queríamos aplicar prácticamente o sistema universitario en secundaria, e parecía que cada alumno tiña que ser un investigador de historia, non? Aquelo era tremendo, nos íbamos polas ramas con un ensino bastante abstracto que o alumno pois, resultaba bastante pesado, non? Pode que noutro momento algúns colegas fosen xustamente polo contrario e había que aplicar uns sistemas pedagóxicos que non lle daban importancia, demasiada importancia aos contidos. E eu son dos que creen que a nivel de secundaria o alumno ten que ter contidos. Porque se non tes contidos, non tes nada sobre o que reflexionar. A min parecíame tremendo cando se foron acortando determinadas asignaturas, por exemplo, lembro cando había unha historia contemporánea do mundo, e logo se foi acortando e ao final atopábaste, pois, con que un alumno mellor pasaba por un bacharelato sin saber nada, xa non digamos de prehistoria ou de historia medieval ou de Roma, e cosas que a un lle parecían moi normais, como falar da cultura egipcia, pois había alumnos que nunca escoitaron falar de nada deso e poden pasar un bacharelato prácticamente sin saber nada deso. Ou podían chegar á historia contemporánea, pois, sabendo moi pouco do que fora a Revolución Francesa, porque eso el non lle entrara ou non lle deran. Eso parece un flaco favor. Non, o alumno de secundaria non ten que ser especialista en nada, pero ten que ter uns coñecimentos xerais. En historia de Galicia, pois un alumno ten que saber o que son as mamas e o que son os castros e ten que saber, pois, o que foi o momento das irmandades e ten que saber algo moito sobre a xeración Nós, ten que dominar todo eso, porque senón despois non está en condicións, se ten que empezar de cero despois demasiado tarde. Entón, tamén a nivel pedagóxico, eu creo que, aínda que a historia é un percorrido, Marx xa observou, a historia non evoluciona sempre ao mismo ritmo, senón que hai períodos en que moi pouco tempo se atravesan moitas fases históricas e outros en que pode outros períodos en todas as historias e outras sociedades que evolucionan de outra maneira e pode pasar séculos en que a evolución é insignificante. Eu creo que hai que prestar atención, porque además senón non teríamos tempo nun programa, se lle damos importancia exactamente igual a todo, o programa pasaría sin poder ser atendido, que hai que coller momentos significativos, aqueles que teñen unha significación, unha especial significación histórica, que ademais son os que producen empatía co alumnado. É moi importante conseguir esa empatía co alumnado. E hai que contarlle cousas que de algunha maneira lle causen algunha impresión favorable no sentido de que sexa capaz de retelo e de aprendelo. Ahora ben, de que dependerá isto moito tamén? Da disponibilidade de material documental e gráfico. Creo que é moi importante non que o alumno controle as fontes de historia, pero sí que vexa como se aproxima a historia. Por exemplo, eu vexo que a visita a monumentos é moi educativa para o alumnado. Monumentos arqueolóxicos, monumentos artísticos, aprende moitísimo con eso. Unha visita a un centro de interpretación, por exemplo, e hoxe temos varios, afortunadamente en Galicia, unha visita a un centro de interpretación, claro, é un traballo a maiores para o profesorado, claro está. Pero esa visita quédalle gravada polo que veu e polo ben que o pasou e polo que socializou cos compañeros. Entón, hai que buscar aqueles elementos históricos que non dependan simplemente da narración magistral do profesor, sino que se podan constatar físicamente. Ver un documento medieval, pois a un alumno gústalle. Se o levas a un arquivo en que pode ver unha, por exemplo, ao Consello da Cultura Galega e ver ali algúns facsímiles de, De obras importantes da nosa Edade Media, ou ir a un arquivo e ver un documento escrito en letra gótica. Eso o impresiona, é unha imaxen que lle queda. Eu penso que hai que ir a eso, e se non, pois, o profesorado terá que mostrar imaxes. E despois, digo, a posibilidade de verificación e contraste coa realidade actual. É dicir, que non ves a historia como algo completamente morto. Por exemplo, seguimos a visitar un castro que queda cerca dunha aldea, vamos a visitar o castro, pois un dos máis famosos, o do Santa Tegra. Están ali unhas ruínas naquel monte. Eh? Pero si somos capaces de relacionar eso coa romanización, o abandono do castro e a fundación da Vila da Guarda na que viven, eso establece un percorrido histórico que o alumno o verifica e lle queda claro como foi, máxime si se conserva algún resto etnográfico. Por exemplo, no caso da Guarda sí que se conserva a Festa do Monte, que ven sendo o abandono do castro. Ou se, por exemplo, se visita, pois, ven a cidade vella pola que está pasando continuamente todos os días e nunca se decatou de que existe. De acordo? Eu creo que eso ten bastante valor. Ben, ahora a escolla que a mí se me ocurriu facer. A mí parece que o reino suevo, lóxicamente, dentro do programa de Historia Medieval, é un deses momentos significativos, un deses momentos fortes da nosa historia e que ademais pois estivo longamente esquecido. Aquí poño un mapa e entón o alumno, a vista deste mapa, ten que comprender algo que non só se pasa por alto a nivel de ensino e entre alumnado, entre xente nova, sino que tamén lle chama a atención e sorprende pois, a xente maior. Cando nos falamos do reino medieval, o primeiro que temos que facer é unha excursión de tipo xeográfico ou de xeopolítica. Reino medieval de Galicia. Non estamos falando, lóxicamente, da Galicia actual, da Galicia autonómica, estamos falando doutra Galicia. Pero que cando falamos do reino de Castela non falamos inicialmente de Castela Nova nin de Castela Vella, ni cando falamos de Francia falamos da Francia actual. Isto é algo normal. Os mapas e a xeopolítica foi variando ao longo de mil anos de Edade Media. Entón, cando falamos do reino suevo, estamos falando, primeiro, e isto nos pode levar tamén a comprender por que durante a Edade Media, sobre todo durante a alta e a plena Edade Media, o referente que hai en Galicia, perdón, en Europa, é o do reino de Galicia. Dice, bueno, e o reino de Asturias, e o reino de León? Bueno, ahora imos á documentación. Os documentos de que falan? Pois, e os mapas? Pois falan de Galicia e falan do reino de Galicia. Eh? E non falan do reino de Asturias, nin do reino de León, por lo menos inicialmente, despois sabremos o que podía ser falar do rei León. E como é que van a falar de Galicia? Bueno, pois por unha razón moi simple, porque a idea de Galicia que persiste durante a Edade Media é a idea clásica, a idea acuñada polos romanos. Os romanos non crearon unha provincia de León, nin crearon unha provincia de Asturias, crearon unha provincia de Galaecia. Durante toda a Edade Media, os conceptos clásicos teñen un peso enorme en toda Europa, un peso enorme. Cando chegan os suevos, aséntanse nun territorio que nese momento chámase provincia de Galaecia e que a propia documentación vai seguir utilizando o nome de provincia durante toda a Edade Media. Moitas veces utilízase Reino de Galicia, pero tamén outras veces utiliza o nome de provincia. Naturalmente non se están referindo a unha Galicia provincia do Reino de León, estánse referindo a unha provincia que é a Galaequia, que é o concepto da provincia romana. Entón, é lóxico. Claro, o reino suevo non ocupa só a provincia de Galicia, a provincia de Galicia chegaba ata o río Douro, ata o que hoxe sería a cidade do Porto, chegaba ata ali. Senón que hai tamén cara ao sur unha proxección no que entón vai ter lugar algo que é relativamente complicado, pero absolutamente lóxico. E eu vou poñer un exemplo. Nos podemos falar, hoxe en día, o presidente norteamericano. Pero, lóxicamente, o presidente norteamericano non é presidente de Norteamérica. Sí, aí hai unha sinécdoque, non? É presidente dos Estados Unidos de Norteamérica. Por tanto, por Norteamérica nós entendemos dous conceptos. Un concepto xeográfico, que incluiría Canadá tamén, incluiría mesmo o Caribe, incluiría México, un concepto xeográfico, pero ao mesmo tempo tamén un concepto político, que serían os Estados Unidos de Norteamérica. Ou se falamos de Sudáfrica, tamén estamos entendendo dúas cousas. Unha, todo o que é o sur de África, pero outro que é a República Sudafricana. Ben, pois co caso de Galicia vai pasar exactamente o mesmo. Vaise falar dun reino de Galicia, por exemplo, Gregorio de Tours, no século VI, fala do Galiciense Regnum. Cando fala do Galiciense Regnum, está falando deste reino. Pero, se falan da provincia de Galaecia, non inclúen o sur do Río Douro, porque durante a Edade Media mantense a consciencia de que o sur do Río Douro é un trozo da provincia de Lusitania que os suevos incorporaron ao seu reino. Políticamente, ese trozo da provincia de Lusitania, políticamente, está no reino galego, no Galiciense Regnum, ou no Regnum Totius Galaecia, que sería incluso na plena Edade Media, o reino de toda Galicia. O reino de toda Galicia comprende un trozo da Lusitania. Políticamente é unha cousa, xeográficamente ou xeopolíticamente inclusive é outra cousa. Xeográficamente ou xeopolíticamente mantense o concepto romano da Lusitania e Galaecia e tal. Pero este sería o reino. E isto vaise manter ata o século XII, non este mapa exactamente. O que se vai manter ata o século XII é que a Galicia histórica medieval non coincide coa comunidade autónoma de Galicia. A partir do século XII vaise fracturando, por un lado nace Portugal, ao longo do século XII, nace Portugal, que ocupa a Lusitania e un trozo da Galaecia, porque Portugal, entre o río ao sur, ao norte do río Douro, entre Miño e Douro, era Galaecia, non era Lusitania. Pero logo vaise Portugal, vaise o reino de Portugal. E por outra parte, todo o espazo leste, ao redor de Burgos, que durante a Edade Media tamén se vai considerar parte de Galaecia e do reino medieval, vaise recuperar. Os suevos perden unha parte da Galaecia, que vai ser ocupada polos visigodos, pero despois, toda esa parte, unha vez que o reino visigodo desaparece, toda esa parte volve a formar parte de Galaecia, ata o País Vasco. E despois, no século XII, nace tamén, en 1157, nace o reino de Castela. Pero ata ese momento, a Galicia vai ser eso. Que elementos de contraste temos que nos poden dar unha idea do que foi o? Cando se vai aproximando a hora final, vai avisando, porque senón isto eternízase. De que? Pois, por exemplo, esta moeda, da que temos varios exemplares, existen. Esta concretamente está na Biblioteca Nacional de Francia, creo que hai outra en Berlín, creo que hai outra en Braga, hai tres ou catro moedas. Que nos mostran? Dicimos, bueno, o reino de Galicia, cando hai algún rei que se poda considerar rei de Galicia? Pois mira, isto é de mediados do século V. O busto que aparece é do emperador Honorio, porque ainda sigue existindo o Imperio Romano, sigue existindo. Pero á dereita temos unha lenda que nos di aí Jusu Ricciari Reges. O sea, que esa moeda foi feita por orde do rei Requiario. Isto é único na historia europea dese momento. Non existe aínda na documentación dese momento, non existe aínda unha denominación no século V de reino galego. A primeira denominación que temos é a do século VI, Gregorio de Tours, Galiciense Regnum. Pero sí que hai xa un rei. Sí que hai xa un rei que goberna ese territorio. O que ocurre é que aínda a asimilación de poboacións non está acabada no século V e hai unha certa diferencia e tensión entre os que serían galaico-romanos, seu representante Idacio, galaico-romanos, e outra o que serían os suevos. A síntese de poboación non está feita aínda, totalmente. De todas maneiras, este requiario non só emite moeda o seu nome, non o nome do emperador romano, o seu propio nome. A emisión de moeda era patrimonio exclusivo do emperador, o primeiro rei europeo que emite moeda é Requiario no século V, e ademais Requiario dá outro paso e é a conversión ao catolicismo, que é o primeiro reino medieval, primeiro reino occidental que se convirte ao catolicismo, os xermanos, os suevos. A inmensa maioría da poboación, e eran centos de miles de galaicos, moi ben, creo que soimos falar de suevos, a inmensa maior parte eran católicos, os suevos eran arianos, e a primeira conversión, aí podemos empezar a falar da síntese. No século VI temos un reino de Galicia xa maduro, podemos ter esta imaxen, Códice Albeldense, que representa Aquí á dereita Martiño de Dumio e aquí varios bispos que están celebrando un concilio, un dos concilios bracarenses. Creo que neste caso referise ao primeiro concilio bracarense. O tema dos concilios é tamén moi interesante e é un tema que non se pode pasar por alto. Os concilios están editados nunha obra desde hai tempo que se titula Concilios visigodos e hispanoromanos. De acordo? E creo que hai pouco máis que comentar. Pero aí están editados os dous concilios do Reino Suevo e un suevo xa cando Galicia formaba parte do Reino Visigodo, que foi o terceiro bracarense. Se pon o título de hispano-romanos e pon o título de visigodos. O de suevos non se pon. Este non era un concilio nin hispano-romano nin visigodo, era suevo. Entón é moi interesante recuperar a figura dos concilios medievais. E aquí temos esta figura que representa a un rei, non era así, era moi xoven, o que leva a coroa, e á dereita parece moi xoven e non era moi xoven, que era xa moi vello, que é Martiño de Dumio. Martiño de Dumio é o rei Miro era moi xovenciño. Esta é unha ilustración que está na Biblioteca Nacional de Austria, en Viena, é moi interesante. O sea, que hai algún material neso que decía, temos que buscar material. Bueno, creo que próximamente vai haber, próximamente non, dentro de bastante tempo, vai haber unha exposición sobre o Reino Medieval de Galicia e iso será a oportunidade para obter material de primeira man. Ou, por exemplo, no Museo de Ourense temos esta lápida, inscripción total de San Pedro Rocas, que nos permite falar do monacato desde época sueva. O monacato desde época sueva, por Martiño de Dumio, que nos di que a data da 611, cando un documento medieval ata o século XV fala de era, hai que restarlle 38 anos. Entón, é o ano 500. E temos esta lápida que está en un estado que é magnífico, realmente, para ser do século VI, e está no Museo de Ourense. Na Alta Edade Media, o reino medieval amplíase, como vemos, e chega ata o País Vasco. Claro, en que medida o reino de Galicia chega ao País Vasco? Pois neste xogo de fidelidades e xerarquías. Hai un rei que está en León, primeiro estará en Oviedo, logo estará en León, e hai unha serie de poderes locais, por exemplo, os condes e os señores que dominen a terra, que sexan vascos, están supeditados xerárquicamente e teóricamente están supeditados ao rei de León. Nese sentido, dentro da concepción política medieval, pódese decir que ese é o reino, porque todos teñen un xuramento de fidelidade. Bueno, e por eso, vou ir rapidamente, por lo menos que se vexan as imaxes, e por eso temos este mapa de Beato de Liébana, a original, o primeiro é do século VIII, pero a copia máis famosa e máis bonita é a que se fixo no século XI. Para nós é moi interesante que sexa a copia do século XI e non do século VIII. Por qué? Porque quere decir que esta concepción inicial se mantén aínda na plena Edade Media. Se mantén. E que é o que se mantén? Este mapa, que é un mapa, por suposto, simbólico do mundo, debaixo da liña vermella, este espazo que está debaixo da liña vermella representa a Península Ibérica. E na Península Ibérica trázase dous ríos, un o río Miño e outro o río Douro. Para arriba do río Douro un espazo moi grande, é simbólico, e para baixo máis pequeniño, a pesar de que é moito máis grande. E que é o que vemos ao norte do río Douro? Vemos o monumento que foi tradicionalmente máis representativo de Galicia, chamado Faro, ao lado de Burgo de Faro, que ao lado da Coruña, que é a Torre de Hércules. De acordo? Nun extremo marítimo aquí aparece escrito Asturias, porque Beato de Liébana era de por alí. Pero as letras grandes que ocupan todo o espacio poñen Galicia. E así se va a repetir en todas as copias que se fagan do Beato de Liébana, se vai a repetir esta estrutura. O espazo grande chámase Galicia e aquí aparece un monumento central que é a Catedral de Santiago. Para baixo do río Douro aparece un monumento que nese momento é Toledo, a Catedral de Toledo, a Catedral mozárabe aínda, non? E aquí aparece unha cidade que pon Lisbona, que está aquí, e a este territorio, isto é pon Zaragoza, son as dúas cidades que máis destacan, Zaragoza e Lisboa, aquí non me lembro, non vexo ahora que pon, pero aquí pon Hispania. Na Península Ibérica hai dous grandes espazos políticos. Un espazo é a Galicia e outro espazo é Hispania. Hispania é o territorio musulmán, é Al-Ándalus, e Galicia é o territorio cristiano. Do que queda ao leste, polos Pirineos e por Cataluña, esquécense, porque aquelo era, na linguaxe da época, sobre todo musulmana, aquelo era Francia, porque era unha marca do Imperio Franco. Por fortuna, hai mapas actuais que recollen a existencia. Este é un mapa alemán recente, que recolle a existencia dun territorio aquí que vemos, o que, a diferencia dos mapas históricos españois, non lle chama Reino de León nin Reino de Asturias, chámalle Königreich Galizien, que é Reino de Galicia. E aquí hai outro máis, este en inglés, Reino de Galicia, chámalle Kingdom of Galicia, E estes son os dos espazos que hai na Península Ibérica, que tamén é un mapa actual. É dicir, que realmente a existencia e a presencia e personalidade de Galicia durante a Edade Media non está totalmente esquecida por todas partes. Hai unha historiografía europea que sabe que existe. Bueno, da época pleno medieval, aquí temos na Universidade de Santiago o original e un facsímil deste libro magnífico que é o libro de horas de Sancha e Fernando, que nos permite falar destes reis. Poño en primeiro lugar Sancha, porque efectivamente a reina titular era Sancha, casada con Fernando, e é Sancha quen lle regala este libro ao rei Fernando, e aparecen aquí dous retratos, porque este libro é contemporáneo deles, eh? O fixeron, polo tanto, ao mellor se parecen. Este sería o rei Fernando I, que a historiografía oficial nos di que é o primeiro rei de Castela. Non é certo, era conde de Castela, cásase con Sancha, que era raíña de Galicia León, e entón el vai ser nomeado rei de Galicia León, rei de León. E as crónicas da época nos din: e Fernando, nos ven dicindo, abreviado e con outras palabras, e Fernando foi feito rei cando chega a León, porque estaba casada con Sancha. E aínda crónicas moi modernas nos din: Sancha, a quen o reino pertencía, porque realmente era, bueno, a irmá do este inicial. E, lóxicamente, a era compostelá, a plena Edade Media en Galicia, é outro dos elementos fortes da nosa historia, fortísimos. Tanto é así que a plena Edade Media, séculos XI-XIII, en Galicia, temos nome propio, que é a era compostelá. E está ben, por suposto que non só é Compostela a cidade importante, hai máis, pero Compostela é o centro. E non hai máis que ver esta nave central. E poño esta nave central polo seguinte, por algo que xeralmente non se di, pero que non podemos pasar por alto. No momento que se fai a Catedral de Santiago, é o edificio máis grande, máis espectacular que hai na cristiandade latina. Aínda non existen as catedrais góticas francesas, entón é o edificio máis espectacular. En Europa só hai un edificio máis grande, que é Santa Sofía de Constantinopla, pero eso é outro mundo histórico. Era Compostelá, temos o tombo de Toxosoutos, a figura de Xelmírez que aparece aquí, con condes, co conde de Traba, tal. Aquí temos estes, ahora vou rápido, prometido. Aquí temos un magnífico exemplar que todo alumno de historia ten que coñecer, que é o tombo A da Catedral de Santiago, que está no arquivo, e que ten as reproduccións de todos os reis de Galicia ata estes magníficos reis xa de Galicia León, porque hai unha primeira unión con Castela, pero despois hai unha separación e hai dous reis que son exclusivamente reis de Galicia e León, Fernando II, Afonso VIII, que a historia oficial chama Afonso IX, pero é porque non sabe matemáticas, porque despois de Afonso VII ten que vir Afonso VIII, non pode vir outro, non pode vir o noveno. Contabilízase como oitavo a historia de España, contabiliza como oitavo a un rei de Castela e como noveno a un rei de Galicia, como se a historia fose linealmente así, pero non foi. Vai haber un reino de Castela e vai haber un reino de Galicia e León. E hai un Afonso alá, outro Afonso aquí. O de aquí é oitavo, que este. Temos o Panteón Royal da Catedral de Santiago, que todo alumno de historia debe coñecer, porque aí están reis e raíñas. Esta é a muller é a nai de Fernando II, é a avó do Afonso VIII. Estaba casada con Afonso VII. Afonso VII é un gran rei da nosa historia, que quería ser enterrado na Catedral de Santiago, pero logo foi a Toledo, pero a súa muller está enterrada aí no Panteón. Aparte, eu creo que a estatua máis hermosa que hai no Panteón Real. E, lóxicamente, na historia, na era compostelá, está tamén a cultura, a lírica, está toda a obra de Afonso X, da que hai na Biblioteca Universitaria hai facsímil, tamén se pode coñecer, pódese ver, pódese tocar. E logo temos unha historia apaixonante, que toda a historia que se pode tecer alrededor de toda a familia dos Castro, e concretamente de dúas mulleres. Unha, Inés de Castro, que está enterrada en Alcobaça, unha bonita excursión para ver a tumba, e outra é Xoana de Castro, que está enterrada, a irmá dela, que está enterrada tamén no Panteón Real de Santiago. Aquí se poderían facer ponencias enteiras e logo temos toda a historia da chegada a Galicia no século XIV do inglés duque de Lancaster, porque a raíña era a súa muller, a herdeira, Constanza, que chega a Galicia e que se dá a circunstancia de que nunha das obras do cronista Froissart, que está na Biblioteca Nacional de París, temos unha ilustración que é esta que representa a Xoán de Gante, duque de Lancaster, e a súa muller, Constanza, recibindo as chaves dunha cidade, e esa cidade é Santiago de Compostela, nos di a crónica de Froissart. O sea, temos un material realmente magnífico e creo, logo temos, para falar dos irmandiños, a crónica de Santa María de Iria, existe, e creo que non teño nada máis, onde si, a cadea mariscala do mariscal Pardo de Cela, personaxe importante, forte da nosa historia, non é necesario idealizalo, pode simplemente contar o que fixo, e temos unha cadea coa que se di que estivo prendido, que está no Museo de Lugo, e acabouse. Moitas gracias. Máis ou menos, non? Pois nada, moitísimas grazas, Anselmo. Desculpas polo de que non te quixen xubilar, eu anotado tiño, pero xogoume aí unha pasada o subconsciente. De todos modos, xa vemos que o seu maxisterio segue ben activo, non? Como acabamos de comprobar. Pois iso, moitísimas grazas. Se houbese algunha pregunta, diría que ser rapidiño, porque como vedes, imos apretadas co programa. Creo que temos bastantes persoas especialistas en historia aquí. Así. O problema é que sobre todo para que a resposta sea curta. Sí. Comienzas a tocar a ensino de historia na ESO e incluso no bachillerato. Sí. Dado que, claro, é imposible estando aí no Estado español que esquecernos da historia de España. Eso é imposible. Pero, realmente, eu o que intento aproveitar, sobre todo no mundo da ESO, darse un enfoque de España como concepto xeográfico. Non falar entón de historia de España, senón de historia península ibérica. Porque, de feito, o que falaba o exemplo dos Estados Unidos, é o que pasa no Estado español. España, realmente, hasta 1668 ou o século XVIII é a península ibérica, unha cousa xeográfica, como se falásemos de Escandinavia ou se falásemos dos Países Baixos. Tamén o nome roubado por un dos tres estados que configuran os Países Baixos, non? Entón, como poderíamos solventar ese problema de falarmos dunha historia de España, dunha España que non existe, e a vez facer esa historia máis local que é isto, bueno, non local, a historia de Galicia, sen seguirmos no currículo, pero a todos os brilletes agora me dá a historia medieval ou mesmo historia moderna durante a ESO e o bachiller, non? Porque realmente unha historia española se podría dar perfectamente hasta que falemos de historia contemporánea, que seguro que non é. Mira, é moi difícil, todos son parches. Mentras non haxa unha asignatura específica en pé de igualdade con calquera outra, son parches. Eu podo che dicir a miña experiencia cando daba BUP, fíxate ti de cando, a experiencia que algún colega me dixo non estás facendo o que deberías, e dixenlle, bueno, ata certo punto, eu creo que sí. Eu facía o seguinte, ata chegar a unificación estatal e prácticamente a desaparición do Reino de Galicia na época dos Reis Católicos, eu o que facía era, ben, edad neolítico na península, explicas o que é neolítico, as cousas fundamentais do neolítico, e agora simplificamos. Pois mira, o neolítico construíanse mámoas, construíase isto e construíase isto outro. E non che vou contar nada dos dolmes de corredor do Argar ou de cosas desas. Non che vou contar o que pasaba en Cataluña no neolítico, porque aparte os períodos históricos non se corresponden, de que unha cosa aquí non coincide exactamente con lá. Edade do ferro, home, pois non che vou contar o que é a edade do ferro no extremo en Andalucía, porque ali a edade do ferro nunha época que eu che conto que é a edade do ferro e che vale para aplicalo en toda Europa. E agora che conto aquí que é a edade do ferro. Había castros. E che vou contando así desa maneira. É dicir, conceptos moi xerais, pero despois aplicación práctica con aquilo que temos aquí. Sáiome do programa. Bueno, outros facían outra cosa, tiñan o programa de Historia Universal e dicían: "Pero eu empezo na Revolución Francesa". Bueno, ti empezas na Revolución Francesa, pois saltaste todo o programa, claro. Eu tamén mo salto en certa medida, pero polo menos o alumno vai saber desde o que era o Paleolítico ata lá, pero do Paleolítico o que lle conto é o que había nas Gándaras de Budiño, non lle vou contar o que hai no río Guadalquivir, por exemplo. Non cadra. Claro. Total, é un conto. E ahora, claro, non encaixa. Para o Reino de Asturias non encaixa. Claro, exactamente. Graciñas a todos.